Estáme diciendo que gaña Juan Mera co 45% dos votos. Veamos, influenciados polas opinións aquí. Veamos en Coruxo o alcalde de Vigo e tamén estivo en Bouzas, vendo o partido. Bueno, pois, gústanos. Sí, gústanos que sigan o fútbol, o noso fútbol. Este partido que tivo, primeiro, a gran oportunidade de Maque. Despois, non houve moitas ocasións no encontro, foi un partido moi parello. Despois, esta para o rápido de Pardavila, o paradón de Lucas, e case que no último minuto, este gol de Yusuf Alguatami, que pode apartar do play-off o Compostela. Este era un partido fundamental para o equipo santiagués. O rápido, que tamén nos mandou foto de celebración, o noso Twitter, que xa se pon con 67 puntos e aínda con opcións de pelexarle o título o Deportivo B. Hai unha boa xornada a próxima, Sí, porque o rápido xoga contra o Bergantiños.